Boas tardes. Vamos a dar comienzo a sesión extraordinaria de hoxe, en donde, en primer lugar, quero disculpar a presencia de noso compañero. E, ao mesmo tempo, dado que falleciu este día o consellero de Facenda, vos pediría un minuto de silencio. Tenes ordinario sesión na que temos dos puntos no pleno do día, resolución das alegacións, emenda orzamento da aprobación definitiva do orzamento municipal presentado fai uns días no 2022 no pleno ordinario, de modificación das composicións das comisións informativas. Vamos a dar lectura entonces ao primeiro punto, que a resolución das alegacións, emendas ao orzamento. Por registro de entrada, presentáronse unha serie de alegacións en donde son varias alegacións que vamos a reunir en varios grupos. Nas primeiras alegacións, temos cinco alegacións presentadas polos veciños de Grisoa, en donde cinco particulares presentan unha alegación ao presupuesto, cinco alegacións estruturadas exactamente iguales que encabezado por cada un deles. No caso destas alegacións, en donde a alegación constata de que hai unha, non se corresponde unha partida a unha, para ejecutar unha obra de agua, neste caso, estas alegacións, con motivo da inclusión dunha partida específica para unha obra concreta, como é o abastecemento de aguas nos núcleos de Armán e Grisoa, hase de ter en conta que, si ben é unha obriga do Concello o dotar dos servizos esenciais a todos os núcleos e habitantes do noso Concello, é necesario facelo cunha previsión e cunha planificación de xeito que non existan recursos suficientes nun único orzamento para dotar a todos os núcleos ao mesmo tempo destes servizos. Incluso a programación a que fan referencia aos veciños, que foi presentada a principios de ano, non foi ejecutada polo anterior alcalde, ni se dotaron recursos, ni se iniciou expediente algún. O feito de incluir esta infraestructura implicaría a eliminación de outras infraestructuras ou outras obras, o cal tamén podría ser motivo, entón, de alegación por parte dos outros afectados. De xeito que destas cuestións responden máis ben a unha boa planificación. O feito de estar durante casi dous anos sin orzamento en vigor dificultou a execución de proxectos e necesidades veciñais que ora teñen que ter resposta. E será no seu momento tamén, ademais, nos outros núcleos rurais. Asimismo, este orzamento que vamos ahora a aprobar definitivamente, que consideramos que si vamos a conseguir, suponemos, pues vai ter unha vixencia moi limitada de tres meses, que fai inviable, incluso dotando dita infraestructura. Vai ser inviable porque necesitaríamos un proxecto xa ejecutado, necesitaríamos licitar este proxecto e a súa ejecución e consideramos que tres meses non vai dar tempo. Por ello, propónse o rechazo de dista alegación sin prejuicio de tomar en consideración as necesidades de todos os veciños e veciñas dos distintos núcleos que existen no Concello. Este é referente ás primeiras cinco alegacións. Temos outra alegación que foi presentada pola Unión Sindical Obrera, personada por Lourdes Pedraza Oela Bea, donde se fai mención aos procedimientos que se poñen en marcha unha vez aprobados estes orzamentos e ao mesmo tempo requieren unha planificación e unha dotación orzamentaria progresiva
Sendo imposible facer o que nos piden desa estabilización dos traballadores nun único orzamento, toda esta regularización que exigen en dita moción. Tendo en conta, en todo caso, que é o seto dunha permanente análise e do seguimento de ditas cuestións que forman parte das nosas propostas. En todo caso, a limitada vixencia deste orzamento faría así mismo imposible a tramitación de todos os procedimientos que nos din en esa moción respecto ao personal en un solo ejercicio. Eso sí, este grupo de goberno está totalmente aberto a escuitar e aceptar todas as propuestas que redunden en beneficio de todos os traballadores deste concello no seu conjunto e sin discriminación. Polo tanto, a tratamento destas cuestións de personal hase de facer no marco dunha relación de postos de traballo, dado que eu xa no anterior de legislatura fixamos unha oferta pública no 18 en donde conseguimos a consolidación dun meu grupo de personales. Teño compromiso na última mesa de negociación de levar a cabo esa relación de postos de traballo e por supuesto que en este orzamento non vai dar lugar a cabida de toda esa organización e consolidación dos traballadores, pero algo que sí está en curso. Temos outra alegación presentada por don Arximiro Rey Fernández, na que non pode ser aceptada, xa que a praza que se constata no orzamento do 19, en realidade, son os que agora se modifican, e é a que lle corresponde. E, ademais, é a plaza de oficial da que tomou posesión. Esa mesma plaza se consolidou, que foi a que xa estaba no 19, foi a consolidou no 19, é a que se constata ahora mesmo na relación de puestos nestes orzamentos do 2021. De feito, hai un decreto de alcaldía en donde si fala de que se fai cargo desa plaza, pero ese decreto de alcaldía non é suficiente para modificar todo o que é o anexo de personal, como é evidente. Polo canto, necesitaría un informe de intervención e a su consiguiente proceso administrativo correspondiente. Por iso tamén se desestima esta alegación. E logo temos dúas últimas alegacións, en donde non son dúas últimas alegacións, unha presentada por Comisións Obreras a través de Amalio e Ance López e outra en referente a unha traballadora e outra presentada pola mesma traballadora, dona Luz Vieito Díaz, Luz María Vieito Díaz, sí, que realmente traen o mismo objeto, que tal e como amosa o informe de intervención, debe aclararse o feito de que consta nun dato do anexo personal como documento público e oficial sen que se dera orden ni se motivara dita modificación. Fálase da modificación do cumprimento de específico de destino que en ningún momento no presupuesto 2019 se fixo a súa modificación. Na documentación que obra no expediente deses orzamentos, como digo, claramente consta de xeito expreso todas as modificacións plantexadas debidas e aprobadas no pleno e na memoria da alcaldía feitas ao respecto, pero non consta a que se fai neste momento. Porque máis, no propio orzamento de 19 consta expresamente o documento na memoria explicativa do proxecto de orzamentos municipales para o exercicio 2019 no punto 4, no que literalmente se alude a que se inclúe neste orzamento a OP publicada o 17 de setembro de 2018, o BOP número 197. Quero advertirse que a data é errónea, xa que realmente o BOP é do 16 de outubro de 2018 e dita publicación é necesaria traela agora expresamente, xa que ten os seguintes datos, en donde vemos efectivamente como a OP que foi publicada nese momento do 2018, vemos como teñen ustedes unha documentación que se relaciona donde esas tres plazas as que se fai relación, unha delas é a que nos trae agora a cuestión desta alegación que é a de técnico de recursos humanos que foi, que era que correspondía a grupo A2 elevado un complemento no seu día no P de 22. Como se pode ver claramente de xeito expreso, lo que se inclui nos orzamentos 2019 a través da referencia da memoria da alcaldía é unha plaza con nivel 22 nos términos anteditos. Polo que non habendo orden expresa, nin motivación xurídica, nin a máis mínima alusión en ningún documento de orzamento 2019 a dita modificación do nivel de destino e das implicacións que lo conleva, a cuestión é como se pode incluir un anexo de personal algo que non foi autorizado. Cuestión que deberá ser analizado polo miúdo. Débese ter en conta, ademais, que a parte desta publicación do BOP, cando se empeza o proceso e con data do 20 de febreiro, publicanse as bases de dito concurso, en donde se publican as bases reguladoras do proceso selectivo para cobertura de promoción interna dunha plaza vacante de técnico de recursos humanos, de funcionario de carreira, incluída nesa OP 18,
pois dice que os aspirantes a esta base deben de ter por objeto a regularización da convocatoria ou proceso selectivo para a cobertura por personal funcionario de carreira mediante unha promoción interna dunha paza de vacante de técnico de recursos humanos prevista no cadro de personal funcionario de Santa Comba e que foi obxecto de inclusión no OP do exercicio 2018. En donde, da retribución, fálase das básicas correspondientes ao grupo de clasificación personal e as complementarias fixadas nos anexos de personal para o posto de técnico de recursos humanos no BOP 179 do 19 de setembro, cas actualizacións que procedan para as seguintes anualidades en o seu caso. É dicir, que as propias bases publicadas a 20 de febreiro de 2019, polo tanto, con posterior edad a ese orzamento 2019, donde en esa alegación se dice que deberían de recollerse, tamén recollen os datos desta OP 18, incluso sendo posteriores a firma da memoria da alcaldía que é do 25 de xaneiro 19, polo que se manifiesta unha clara contradición entre os documentos oficialmente publicados e o contido desta alegación, sin prexuicio das decisións que se adopten ao respecto. Agora, polo tanto, non cabe máis que rechazar dita alegación polos motivos expostos. Desta forma, estamos resumindo os motivos polo que vamos a rexeitar esas cinco alegacións do proxecto de Armand Lisoa, unha xeneral a todo o tema do personal, así como unha específica dun traballador e dúas específicas doutra traballadora, entende consideramos que non ten base as súas alegacións, base nin legal, nin jurídica, nin fiscal. A parte deste punto tamén, tenemos a presentación nos mesmo dunha emenda por parte do goberno a dicho presupuesto, en donde esta emenda fai relación o que sería a tabla dos das subvencións nominativas, en donde consideramos que é necesario modificar este anexo no grupo, xa que este grupo de goberno plantexa a inclusión da subvención á Asociación Costabales, cunha subvención nominativa de 6.000 euros para objeto de desenvolver as actividades relacionadas coa promoción do Camiño de Santiago por Santa Comba durante este exercicio 2021. Pero ele faise unha minoría nunha partida na 454.210.00 e incluíse, polo tanto, esa cantidad de esos 6.000 euros na partida correspondiente, que sería 430.479, cun incremento, polo tanto, nesta partida de esos 6.000 euros. Dito todo isto, esta propuesta se presenta esta propuesta ao Pleno co fin de adotar as seguintes acordos relativos a este proxecto de 2021. A proposta da alcaldía é, en primer lugar, admitir a trámite as alegacións presentadas, segundo, a documentación que obra no expediente. O segundo punto desta proposta da alcaldía é rechazar estas mocións polos motivos que acabo de explicar un por un, considerando que non dan lugar a súa aceptación. En terceiro lugar, é admitir e aprobar esta emenda que acabo de explicar ahora relativa á nominación do anexo de subvencións nominativas con fin de incluir a subvención de Asociación Costabales por un importe de 6.000 euros para desenvolvemento de actividad esta no 2021. E, con todo eso, o objeto final deste primer punto do orden do día é de aprobar definitivamente o orzamento do 2021. Señor Carlos, ten su turno de palabra. Bueno, en primer lugar, na operación, parece que empezou o curso académico, entonces por eso os plenos se cambian para tarde. Os plenos serían extraordinarios. Non se nos consultou agora, como antes se criticaba iso. Esa é unha pequena puntualización. Para a próxima, pues, gostaríamos, polo menos, que se contase que a nosa opinión. E despois, para seguir, o tema da obra de Xoda, que son as alegacións, vale, todos non se podrán incluir, pero polo menos ir incluindo algún para ir cubrindo as zonas todas, porque, bueno, no 2021 a caixa de tanta xente sin agua atraída, pois, é bastante, non sei, preocupante. É que o tema da regulación dos traballadores, e a alegación número 2, pois igual, todos non se podrán regular neste presupuesto, pero empezar por algún para ter o día de mañán acabados todos. E o seguinte punto, tema da asociación de Costabales. Non sei que se deu uns 6.000 euros, se algún proxecto ou algo, nós tampouco vimos ninguna documentación que nos diga por que 6.000 e non 7.000, ni 5.000, ni... Sabes, non se nos contou, non se contou con nós para nada disso, vamos. E tamén por que solamente esa asociación. En principio, pouco máis que dicir. Vale, gracias.
Señor Barreira, su turno de palabra. Sí, bueno, en primeiro lugar, as alegacións de Águas de Grisoa, pois, sí, é verdad que no seu momento 22 de enero de 2021, o Partido Socialista, nese momento era o portavoz José Antonio Buchavelo, presentou unha moción aquí no pleno municipal para, bueno, para sacar partida, para facer o que é a traidesa de Águas, donde saliu adiante tanto cos votos do Partido Socialista como co meu voto e a abstención do Partido Popular. E, bueno, sí, é verdad que se pode criticar de que, pois, eu naquel momento non fixera os presupuestos. Hombre, está claro que traer os presupuestos conforme se estaba levando a cabo todos os plenos que estaba onde se votaba todo un contra, recordar que se deixou sobre a mesa unha suma de 70 mil euros para os hosteleros, o plan de obras, a rectificación, pois, o voto en contra do Partido Socialista, que a abstención do Partido Popular non salía adiante se non se volvera a traer agora, estando usted no goberno, e se aprobou. O que é curioso é iso, que agora, pois, gobernando o Partido Popular, pero o socio de goberno, o señor Ucha, pois, que non fixera nada por intentar metela tanto no plan complementario como agora nos presupuestos. O único que espero é que, bueno, que se teña en conta, pois, neste próximo plan de obras que se conte, bueno, como ben decía o portavoz do Partido Socialista, pois, se non é, pois, unha obra total, polo menos ir por núcleos e podendo cubrir esas necesidades. A sociedade Costa Valles, pois, que pouco máis que decir do señor Turnes, é dicir, hai unha subvención, bueno, añádese unha subvención, o cual, pois, se está justificada, pois, parece moi bien, pero, bueno, gostaría non saber cal é o que van a facer, cal é o que se vai a levar a cabo para esa cantidad de cartas, non? Pero, bueno, se realmente está justificado, pois, benvidas en asociación, se hai que intentar axudarlle a todas. No tema das reclamacións que hai aquí, tanto do empleado Argemiro como de Luz, pois, de Argemiro, decir que sí, que é verdad que se fixe un decreto onde se puña de capataz, o cal, é verdad que non estaba nos presupostos de 2019, si se pudo haber incluído no de 2021, pero creo que hai un agravio comparativo, é dicir, hai outros empleados que están como oficiales de electricistas ou de fontanero que tamén se fixo por decreto e así aparecen. E o de Luz Vieito, pois, aquí sí que me parece, máis que nada, decir que non vexo, non creo que non houve ningún tipo de é dicir, non se levou unha mesa de negociación, vais a seguir un nivel 25 ao nivel 22, ves un informe de intervención, non ves un informe jurídico. Creo que nun caso destes, pois, o máis lógico é que haxa un informe jurídico, o cual tamén recordo que cando se traían as cousas aquí, cando eu era alcalde, que viñan con informes tanto de intervención como jurídicos, parece que eran incompletos, e agora ven aquí un informe de intervención, donde realmente, pois, sí, moita literatura, pero realmente, pois, non concluye nada, non? O único que nos pasa é a nosa a pelota de votarnos asumir nosas as responsabilidades. Entón, bueno, creo que jurídicamente isto debería estar fundado, que debería, pois, ou estimala ou desestimala, pero xa un informe, como digo, un informe jurídico, non só, pois, un informe de intervención. Pouco máis que decir sobre as alegacións. Moitas gracias, señor Ucha. Sí, moi boas noites. En primeiro lugar, quero entender que cada alegación será votada por separado, porque meterás todas no mesmo paquete, quizá non sea prudente. Bueno, eso, ustedes proponen, eu vou a fundamentar cada unha por separado. Hai alegacións que son xustas e outras que nin siquiera debían estar aquí. Vale. Reclama de informes jurídicos cando faga falta, pero mire usted, primeiro hai que ter en conta, como ben se di, a admisión ou inadmisión. E hai que facer o mesmo esforzo de fundamentar a admisión das alegacións. Entón, vamos a empezar pola primeira. A primeira, o aspecto da legitimación, se lle reconoce universalmente a calquera persona, polo tanto, tamén teñen legitimación, me refiro a Águas de Grisoa. Os motivos da alegación son tasados. Son os que fixa a lei, e son tres motivos da alegación. Bueno, non nos atope, pero se nos leo. Un é por non ter as formalidades legales, sí? Non o alega. Outra,
non atender compromisos obligatorios, unha vez que son compromisos de pago obligatorios, e a terceira, manifestamente, os orzamentos descuadrados, é dicir, os ingresos non son suficientes para atender os gastos. Vale. A número 3 non é alegado en ningún caso, a número 1 vai ser alegado en 2 casos, e a número 2, é dicir, a de que hai un compromiso firme por parte do Pleno para facer esas obras, é a que alegan estes veciños estas 5 alegacións. Entón, a admisión, sí, está dentro dos motivos que se contempla a lei de apartamentos da lei de facendas locales, polo tanto, sí que se ten que admitir, entendo eu que se deberá admitir, e así se fixo. Unha, porque fan a fundamentación, invocan o precepto no cal se amparan, e ten cabida nese precepto. Dúas, se dice que, señor Barbeira, nos motivos de contestación, de que usted non pode estar replicando e a mí. É dicir, é moi pouco justificable que usted diga eso cando isto non necesita nada orzamento para facelo, se facía con recursos propios. É tan fácil que a señora alcaldesa pode contestar isto dicindo que vai facer con recursos propios. Como se fixa a unha de San Cristóbal, facer unha doble traída, cando xa temos unha traída. Fixo unha traída para o mesmo sitio, para agua, para o mesmo sitio que xa tiñamos. É dicir, un bypass, que costou unha barbaridade de caro, e con ese aspecto se lle podía levantar algo que iso. Así de simple. É dicir, usted fixa as prioridades que quiso, e cos veciños de Grisoa non cumpriu. Agora que está ni se replicando. Me parece moi ben, que as cousas son como son, non como as pintamos. Por lo tanto, en primer lugar, estamos falando de que eu son o socio de goberno e eu non votei estes orzamentos. Por lo tanto, eu teña máis libres para votar o que queira. Vostede non. Porque vostede votou a favor dos orzamentos do Partido Popular, sin ser socio de goberno. E tamén de unha outra día, sin ser socio de goberno. Eu estou aquí na oposición, non sei se me deve ben. E, ademais, lle digo máis, sigo pertenecendo ao Partido Socialista. Estou como concejal no distrito, pero non estou expulsado por diantes. Cando se instruye o expediente e se me expulse, deixaré de formar parte do Partido Socialista. Non estou sometido a disciplina do Partido Socialista. O que eu faga, o que faga agora, me afecta a mí só, como concejal no distrito. Por lo tanto, a primeira das cousas é que vou a ter libertad de voto. Entendo que, como dice, vais a facer un orzamento para, como moito, casi 2 meses, 3 meses, sendo moi generoso. É imposible agora, neste momento, pedir unha cousa que usted tuvo un ano, prácticamente, para facer. Entendo que estou dicindo. Parece, e contéstase, que é un compromiso formal de levarle a algo. A mí non é suficiente que se diga que se vai a levar, porque de feito xa se empezaron a facer cousas como atender aquela situación puntual que estaba sin atender, levar de agua que as persoas que de verdade necesitaban están a recibir. E en breve creo que van a contemplarse non plan de obras, ou se non hai falta siquera plan de obras, porque temos a brigada de obras para facer este tipo de acometida que non é unha acometida menor. Por lo tanto, entendo que estas alegacións van a ter satisfacción en corto plazo. Seguimos pensando o mismo e antes de que remate a legislatura vamos a exigir o cumprimento deste acordo. De acuerdo? Seguimos. Hai unha alegación a seguinte alegación é por tema de personal. Por tanto, a primeira xa damos a nosa opinión. Na segunda, é de Unión Sindical Obrera. A Unión Sindical Obrera fai unha invocación genérica. Primeiro, alegación ao presupuesto na que non se fundamenta en ningún artículo da Lei de Facendas Locales. Vale. 170.1 legitimación para... Vale, si, sí, dice que ten legitimación. A legitimación non sabíamos que teña, porque era unha legitimación que lle corresponde aos sindicatos, máis que a nadie, porque ten defensa de intereses colectivos, pero despois non invoca ningún dos principios, ou seja, dos tres apartados que lle acabo de citar,
do artículo da Lei de Facendas Locais, pero fai unha alegación genérica de que é bueno para os ayuntamientos ter regularizado os traballadores. Por lo tanto, é unha cousa que non lhe corresponde facer un orzamento. Ten un seu trámite legal. Está dicindo a señora alcaldesa que está se valorando a posibilidad de facer unha relación de puestos de traballo, é dicir, que é imposible facer unha regularización a machete de aquí a tres meses. O que sería esa obligación xa se pasaría ao concello o ano seguinte. É dicir, é inviable porque físicamente e materialmente non dá, nin dá os plazos, nin dá o menos a posibilidad de facela no tempo. Simplemente entender que é como unha guía de acción en defensa dos intereses dos seus asociados. E así o entendemos, e polo tanto, aunque non estén alegado unha causa explícita na que debe de entrar como alegación, porque non entraría en ninguna das causas. Non está separando de que se haya conculcado os plazos legales, os requisitos formales do orzamento, non se está falando de que haxa un compromiso de pago ineludible, non se está falando de que os ingresos sean manifestamente insuficientes para os gastos, polo tanto, non tendría incardinación, podría ser prácticamente inadmitido. Pero é unha invocación genérica de que o desenvolvemente regularizar os seus traballadores e así se confirmou pola alcaldesa de que ten intención de facer un RTT ou que, polo menos, regularizar como xa se fixeron antes de que a Unión Sindical viña a firmar, porque hasta agora tuveron calados. É dicir, non sei que se obedece a outros intereses que non son propiamente os sindicales, pero a verdade é que hasta agora a situación era a mesma do ano anterior, do ano anterior non, ainda era moito peor do ano anterior á regularización, porque se fixa a mitad da regularización dos traballadores. Por tanto, esta situación sería recurrente, pois de que alguén xa nos estuve aquí e nunca chegou unha alegación neste sentido. Se agora chega, por obra e gracia da intervención de terceiros para invocar os seus legítimos dereitos, pois se les sabrán con que intención. Me parece que, de todas maneras, están pedindo algo razonable. E chegamos á terceira. A terceira dun traballador que cobra 19.555,18 € ao mes. No. 19.000, sí. No, perdón, 1.955,18 € ao mes, 27.372,57 € ao ano, e dice que está agraviado. Este traballador cobra, xa o digo de repetir, 27.372,57 € e ten agravios. E os agravios digo lle un cabezón, que non está capacitado para su plaza. Está facendo unhas funcións moi por encima do que realmente sabe facer. Na miña opinión, eu digo, con conocimiento de causa, porque estuve 2 anos a pé de cañón. E o que lle estou dicindo é que unha persona que está cubrindo unha plaza non é o mesmo que ser titular da plaza. E unha destas alturas, que decirle estas cousas, pois parece que son rojaría calquera. A primeira das cousas é que aquí non ten cabida nas alegacións. Por que? Legitimación ten, pero non é fundamental nada máis que en que non se fixeron os trámites legales. É dicir, que non se tuveron en conta os requisitos formales. Mire, si eso é así, por suposto, xa sería todo sin falta de alegar nada. Existe unha comunidade radicada. Por lo tanto, xa non tendríamos nada de que falar. Si eu, por suposto, non respetou as formalidades legales que marcan, que tranquilo, pues, señor, non tiene nada que reclamar aquí. Directamente, por supuesto, son unos. Xa quería que pasara por dentro. Por lo tanto, non ten cabida aquí, porque as formalidades legales sí se respetaron. Sí se reunió a mesa de negociación. E con eso é suficiente. A mesa de negociación pode sacar o tema de Arquimiro, ou o tema de Luz, ou o tema de quen queira. Por lo tanto, requisitos formales non pode ser unha causa de alegación, porque si se respetar, o están admitindo aquí que se reuniu a mesa de negociación. Por lo tanto, eso xa non sería un motivo. É dicir, por que entonces se admiten, no meu entender,
eu non sei, porque os admiten aquí estas alegacións. Supoño que para acortar os plazos de recursos e contrarrecursos que se darían se se contesta, dicindo que son inadmisibles. Desta maneira, a patata quente se lle pasa ao pleno e o pleno tendrá que tomar a decisión. Pero, o pleno toma unha decisión que é a seguinte. O perder a subvención do IDAE, que son 1 millón de euros, e facer de casa as alegacións sin fundamentación, ter que desestimar as alegacións. Desde logo, se votaron a favor, quero entender que, se votaron a favor na outra ocasión, estarán alegremente, ou votaron alegremente durante a outra ocasión a favor dos orzamentos, sin saber este. Porque sería un contrasentido que despois votaron en contra. Pero como eu sabía que todas as cousas sabidas e por haber, tampouco me vou sorprender. Digo que esta persona que cobra 1.955 euros dice que la plaza le corresponde en titularidad, cando esa plaza está vacante. E sigue vacante. Estaba vacante en 2019 e consolidou como oficial de obras. Que fai unha función que estamos por encima das súas posibilidades. Si, e que non foi o que lle dou esa función? Un decreto da alcaldía cando se marchara. No 2019, que cree que pode dar en propiedades en un concello? Se usa ese punto de depravación con unha persona, con un decreto, pode facer a unha persona fija no concello, sin someterla a un proceso de selección. Mire, es que eso ilegal non se quiere. O feito de que invoca aquí un decreto da alcaldía de 16 de febrero de 2021, era motivo suficiente para instruir a un expediente. E ir á Fiscalía, pois que pode crear plazas sin ter en conta e ir aquí aos orzamentos. En todo caso, quen teria que regularizar esa situación provisional sería o propio pleno, que é o que tenga capacidade de crear as plazas. Ou usted cree que porque usted fará a chofer, xa é chofer. A usted se paga como chofer. É dicir, esta persona, o único agravio que pode reclamar é se non se pagará como que matar. Pero está cobrando como capataz. Por lo tanto, non é capataz. Si quer ser capataz, tendrá que aprobar o proceso selectivo correspondiente e non lle podo dicir nada máis. Por lo tanto, esa alegación, primeiro, se debería de inadmitirse, na miña opinión, se non o fan, porque probablemente non queren lidiar con os plazos alargar innecesariamente os plazos que levaría que o orzamento non estaría aprobado. Pero non debería de entrar aquí. É máis, en interés que leva aquí nunca vin os traballadores fixeran este tipo de alegacións aquí. As alegacións que se fan para defensa de intereses particulares e privilegios se fan en lugar. Aquí son unhas alegacións de todos os veciños en general. Pode que cada un ven aquí que a súa xa tornará a todo o seu pé. Chegouse a ese punto de que as alegacións poden ser tan genéricas que cada un trae a súa xa tornará a por donde lle por donde lle interesa que corra. As reivindicacións salariales e todo eso poden ser xustas, pero tendrán que ter un seu cauce, non unha vía orzamentaria. E, aparte de eso, es que eso nos convertiría a todos en jueces. Ahora mismo, estaríamos decidindo aquí sobre a pertinencia ou impertinencia das reclamacións salariales. Es que ten que facer os concelleiros. Usted ten capacitación, ou todos, en general, temos capacitación para convertirnos sobre un tribunal de quien tiene ou non tiene razón sobre as súas reclamacións salariales. A ver, toleamos todos ou é que nadie ten un pouco de visión do que está pasando aquí? Eu creo que todos somos adultos e sabemos o que está pasando. Independientemente de como resuelvan no seu día, se ten razón, non é o caos que é pertinente, pero bueno, eu como sabín de todos, non me espanto de nada. O número 4 é de Comisións Obreras, que tamén fai unha alegación en defensa non dun interés general, que é o que corresponde aos sindicatos, senón dun interés particular dun traballador que reclama un nivel 25 e non un nivel 22. Estuvo presente ali na mesa de negociación e esas mesmas reivindicacións se pudo plantear ali, porque quero supor que se deron os orzamentos os proxectos. Porque, se se deron os proxectos, non ten sentido que digan que se actuou de mala fe ou non sei que historias. É dicir, este é un recurso cara a galería de presentar un papel.
porque o afiliado deles incordiou moito e hai que facer un mínimo esforzo de defensa de un afiliado que para isto paga as cousas. Vale. Non é un procedimiento adecuado, como te acabo de decir, os privilegios, os salarios de cada quen se defenden en outro sitio, non un pleno. Pero bueno, sobre todo cando o traballador cobra 41.000 euros ao ano, que non estamos falando de moco de pago, non sei se está moito ou pouco pagado, pero é un nivel A2, e dice que tiene un nivel 25. Moi ben. Esta declaración hai que concatenada que o número 5, que é o propio traballador, é dicir, incide no mismo, pero o número 5 é unha reveladora si cabe. Por que é reveladora? Ustedes leen unhas alegacións? Sinceramente, leen unhas alegacións? O meu compañero xa non falou deste caso, pero usted sí que falou. Curiosamente, é a mesma traballadora que usted defendeu no pleno anterior. Esa mesma. Esa misma que usted dice que tiña, non sei, que se tiña poucas, que tiña que seguir facendo nómina, non sei que historias, mire, voulle dicir unha cousa. O que se traduce do informe de intervención non é que sea grave, é que é gravísimo, é unha comisión dun delito que se chama falsedade documental. Se usted ten unha categoría 22 na oferta pública de empleo, e por la gracia de Dios, aparece con esta categoría 25, e dispós ten a desfachate de reclamar cando usted que fai as nómicas e se encarga de todo o tema personal, quero suponer que foi un error. Pero se dispós chega aquí e invoca iso, isto debería de ser objeto de investigación da Fiscalía. Non é unha gran risa. Estamos falando da pérdida de condición de funcionario. Estamos falando da pérdida de condición de funcionario, por que? Porque se reclama unha categoría 25 que non aparece documentalmente ni justificada ni sin justificar. Pero é que este caso ten cousas moito peores. El procedimiento se hace a la carta. Es decir, la plaza se ha diseñado por la misma persona que estaba en la plaza antes, que era el que estaba tomando todas esas funciones. La única persona que concurra a esa plaza es la misma persona que estaba antes, porque es de promoción interna. No sé, los tribunales y examinadores no son desconocidos, porque el que se pide cuando tú estás en la plaza, que sean personas que no tienen ningún tipo de vinculación. Es decir, mire usted, todos esos tintes, la miña opinión, los debe de conocer la Fiscalía. Y entonces sabremos, o estaremos falando de una cosa de verdad grave. Primero, una falsedad de documento público, que é o tema presunta, digo, presunta falsedad, que de un 22 pasa a un 25, por breve gracia de sabe Dios que, porque aí, no outro caso do de Arquimiro, estaba justificado porque usted lle había dado lo había armado para allá, como a rea desde hoy eres jefe de los. Si usted me salió de la media, la administración no se nombra a gente tocando la espalda, se nombra por ley de capacidad. Y eso significa que hay que hacer un proceso selectivo para plata. Pero bueno, usted pensó que era un rey Arturo y dijo, desde hoy ya está, ya eres jefe de obras. Ahora vente conmigo a todos los bares. Bien. Pero en este caso, hai tintes que convicción nun asunto penal. E eu, desde aquí, o único que lle podo dicir á alcaldesa é que inicie accións judiciales. Eu, se estou para que, o que teño aquí encima da mesa, iniciaría accións judiciales. E, pois, os tribunales decidirán. Ese é o que lle teño que decir con respecto ás alegacións dos orzamentos. Hola, buenas a todos. Empezamos con el tema das aguas de Grixó. Entendo pola contestación das alegacións ás aguas de Grixó que neste presupuesto non se pudera atender a demanda dos veciños porque é un presupuesto contemplado a 3 meses. É un tempo moi limitado para poder acometer tanto o proxecto como poñela en marcha.
Sí que espero, como para calquera outro dos veciños, que teña esas necesidades básicas, como é o da agua, que se lles pode ir dando este servicio dunha maneira ou doutra, como vai podendo o Concello, tanto con medios propios como nun plan de obras, como plantexando nos orzamentos, porque realmente é a competencia do Concello dotar os veciños duns servicios básicos e que se considere o máis rápido posible en calquera das partidas ou en calquera dun plan de obras que vai a salir próximamente. No seguinte punto, teño o alegacións de Arquimita. Unha persona que reclama unha plaza, as plazas vacantes, hasta onde eu sei, tampouco unha gran barbaridade. Penso que non só poden ser cobertas baixo un decreto dunha alcaldía. Ten que ser un procedimento aberto co cal poda optar calquer persona. O dito traballador presentouse á plaza de oficial de obras, non a de capataz de obras, que todavía segue vacante, co cal terá que optar, terá que ocupar o posto da plaza que optou e aprobou no, e tomou posesión nos últimos tempos. O tema de luz, despois de ler o informe de intervención, no que insta que sea aclarada esa, que sea aclarada esa modificación de nivel de destino, que pasou dun 22 a un 25, e a mí tamén me gustaría coñecer como foi o proceso de dito cambio, máis que nada para saber como funciona isto a nivel interno, porque se agora que cada un pode cambiar o seu nivel, pois vamos, dentro de 3 días temos outro traballador intentando subir de nivel, que non vai querer subir de nivel porque iso implica maior importe económico. E despois queria dicirlle unha aclaración ao señor David Barbeira, que levo moito tempo sin dirigirme a él. Non sei porque está mencionando constantemente ao señor Ucho como socio de goberno, non entendo, que dolle unha espiniña ou algo personal. Máis que nada, porque en forma parte do goberno son eu, con lo cual, se ten que dirigirse a socios do goberno, fago directamente hacia mí. Agradeceríalo. Vale, non ten por que poñer intermedios, porque se alguén forma parte de ser socio dun goberno, neste caso son eu. Nada máis que dicir. Bueno, como en certo modo foron planteadas e cada un foi expoñendo un pouco a súa exposición, medio contestadas, vou a dar un segundo turno de palabra por se o necesitan. Señor Carlos, ten un segundo turno de palabra se o quero utilizar, se non se considera que tenga algo que añadir. Non? No. Señor Barbeiro, un segundo turno de palabra para añadir. Non, no, porque eu non son capaz de dilo. Parece non ten a que decir nada que decir, gracias. Pero acabar a explicación, a máis decir ya a señora Facín que se sinte un pouco desplazada, que quere que lle diga a usted. Prefiero non decirlo. Vale. Nada máis que decir, non se turno de palabra, entonces. Nada máis. Perfecto. Señor Chá. Sí, vou usar un turno de palabra para pedirle respecto a ese funcionario que usted agora dice que teña moita literatura, porque hai un mes escaso que decía que era o mellor do ayuntamento, que era o personal municipal, que non facía falta informes políticos, que xa de país tiña o secretario interventor, e que viñan aquí con temas todos sin informes de ningún estilo. Eu en 20 anos nunca vi de tamaño desprecio, claro que, por lo menos, la persona que está aquí sentada en este momento. Es decir, por lo menos tenga un poco de respeto hacia la persona que está a hacer su trabajo. Acertado o desacertadamente, que es un trabajo honesto, y es que puede opinar en términos políticos. Y hasta ahí puedo decir. Porque además, entrar en valoración genérica de descalificación non é admisible como argumento. Moitas gracias. Bueno, ai, perdón. Señora Fajín, perdón. Me está dicindo o señor Barbeira que non ten nada que decir. Pois as cousas para decir son no pleno, non pola calle, nin no bar, nin piti comité. Vale, se algo que decir, digamos aquí tanto usted como os demais componentes deste pleno. Respecto aos temas de plenarios. Moitas gracias.
Vamos a ver, máis ou menos medio entre ustedes casi se contestaron. De todas formas, señor Turnes, Aguas de Grisoa, si hai que facer, non hai que facer, que si son necesarias, pero hai que facelas cando xa xa un proxecto, cando se liciten e cando se podan ejecutar dentro e dun período que sería o ano 2021. O sea, que non hai que se queiran facer, ni que se teñan que facer antes ou despois. Incluso, como se aproveito para contestar ao señor Barbeira, en donde parece que ahora sí, a él non lle dou tempo porque sí, presentaron a como di el en enero, entonces había que meter, dille que o señor Ucho tiña que meter nun plan de obras, pero que eu sepa, si se presentaron en enero, o plan de obras que se aprobou, que o plan de obras dentro deste ano, o plan de obras do 2022 aprobou o seu plan, non se aprobou o plan do señor Ucha, e que eu sepa no seu plan de obras, usted non a puso, entón non lle dixo ao señor Ucha que tiña que levar o seu plan, cando o plan que seguiu adiante foi o seu plan porque o señor Ucha nin o Partido Popular presentamos plan. Entón, é que eu non sei se a veces non entendo o que di ou é que quero dicir equivócase, porque usted que lle bota bronca ao señor Ucha que non mete un plan de obras, cando o plan de obras que se saca adiante o seu, e non incluye, eu non sei a quen quere engañar, porque a verdade non ten moito sentido, e si nos bota a culpa de que si no pleno que usted estaba solo e que non podía sacar adiante as cousas. Se hubiera consensuado as cousas, pois podría falar, pero para consensuar tense que dirigir, non ten que mandar emisarios. Usted, se quere traballar polo pueblo, non era mandar emisarios. E se ora ríase da xente e dos emisarios que mandou movendo a cabeza, porque é moi típico de usted. Esa lle digo, o que ten que facer é, se quere falar ca xente, é non intentar tirar a pedra e esconder a man, porque mire por donde, porque se nota moi ben que non fixo o seu traballo, porque tanto no pleno anterior como neste, volvo a falar dos 70.000 euros que quedaron encima da mesa. Non son 70, señor, xa yo dixen outro día, son 75.000. Parece mentira que para dous anos que fixo, e o pouco que fixo non se acordo do que fixo. Porque que non foron 70 empresas e que non foron 75, e non se preocupe, que xa yo dixen aquel día que quedou encima da mesa, que hai moitas máis formas de a que usted sugería, e efectivamente esa xente vai a cobrar sin problema e iso que quedou encima da mesa. Usted dixaba as cousas encima da mesa, pero nos demostramos que a pesar de haber chegado ahora, tuvemos a eficiencia suficiente para sacar adiante un ejercicio, un plan contable, un presupuesto que sin él muchas das subvencións se iban a perder, igual que se perderon algunhas gracias a usted, pero a usted claro non lle importa, non lle salen do seu bolsillo, pero salen do bolsillo dos nosos veciños, que se non se ejecutan esas actividades cos cartos que en teoría nos regalan, sea da Xunta, sea da Diputación, pues tendrán que poñer os nosos veciños. Pero se nós somos un pouco hábiles, traballamos e sacamos as cousas adiante e nos preocupamos de pedilas, esos cartos que lle regalan os outros concellos tamén nos regalan a nós. Pero claro, hai que traballar, eso sí, estar aí, pero non estar dentro do despacho para ser o alcalde. Hai que salir tamén, ser alcalde e traballar polo pueblo. Entón, moito que decir, o sea, o típico, si, lo tenían que hacer os outros e eu non hice porque non me dejaron, que non quiso. O sea, que non engaña a nadie. A subvención dos costavales, señor, bueno, a regularización dos traballadores, señor Turnes, hai que ir facéndoa. Carai, pois, mentras que estuvo usted de socio co señor Barbeira, non se preocuparon. Sin embargo, esta presente que estou aquí de alcaldesa, eu xa me preocupei de 2018 de empezar unha OP en donde consolidaron 50 personas. O sea, que ese proceso se empezou antes de que estes señores presentaran a súa emoción. É moi contenta de verlo feito, porque considero que todo traballador ten dereito a ter os seus dereitos consolidados, que foi o que fixen eu, de consolidar a 45 personas, casi 50. Esa me comprometín na mesa do convenio anterior, en donde se vai a levar a cabo esa regularización para que as outras personas, que por motivos que foran desa lei, que non poderon regularizarse, que o PDZ8 fajan ahora, pois a través dun RPT. E que o fajan con fejeo, para que con xeada, para que así o mellor se entenda mellor. Non hai problema por eso, porque eu falo con xeseo, con xeada e incluso con tendencia lusista. Para iso tamén do buen profesor lusista. Non hai dúda por eso. Respecto ao tema dos costavales, pois mire, ustedes que o sepan, cando trouxeron esa proposta no pleno anterior, en donde se, bueno, o pleno anterior, non, perdón, sí, no pleno, en donde correspondiente xa que non se desarrollou o presupuesto de 2020, pois ustedes moi ben feito, trouxeron a este pleno unha relación de subvencións normativas correspondientes, en donde a Asociación Costavales tamén se lle dou unha partida, en donde a nós en ningún momento se nos informou por que ustedes lle daban esa partida. A verdad que ahora cando justifiquen se van a presentar unha memoria, pero bueno, o que a mí me extraña, que usted non se preocupe de explicar cando ustedes o fan e lle teña que dar as explicacións. Pero bueno, este mundo está así. E respecto ao tema, tanto eu creo que dos dous traballadores correspondientes, dos que de un tiñamos unha alegación e dos outros dous tiñamos dúas alegacións, entre o que eu expusen, entre o que falaron os meus compañeros, incluso, pois sí, de equipo, inda que un non se considera tanto de equipo, pero sí de gobierno, eu creo que máis ou menos quedou explicado en donde cada traballador
pois ese, efectivamente, hai, xa que aquí non temos un RPT, temos un anexo de personal en donde están todas as plazas, en donde unha persona, para poder ocupar unha plaza, ten que utilizar un proceso selectivo, e eso sí, esa persona en cuestión, o Arcimiro, é máis, fun eu que non puxen de encargado de obras, encargado de obras provisional, mentras que non se sacaba a plaza. Usté o mantuvo, e sí, fixo un decreto para non sei para qué, porque vamos a ver, os que habían consolidado como oficiales de obra, pois o fontanero se ha traballado de fontanero, os dos electricistas se ha traballado de electricistas, e o capataz se ha traballado de capataz. Entón, que fixo un decreto, porque a usted lle gustaba facer decretos, debe de ser, porque non tiña outro sentido, porque cada un ten a súa plaza, consolidou na súa plaza, e a plaza de capataz, pois, si este señor quere optar ele, non hai problema, cando se saque a concurso, pois que se presente, sin máis. E máis, con ese decreto que usted fixo, modificación ninguna, porque o normal é que si realmente, pois, si toman posesión dunha plaza ou que usted considera tal, pois, por lo menos que tuveran unha remuneración económica e de alguna forma habría que fazer un informe jurídico de intervención, pero non se fixo ser nada. Un simple decreto da alcaldía, como lle gustaba a usted, facer todo, mandar todo e nada máis. Dito isto, pouco máis teño que decir, e vou a presentar, polo tanto, a proposta en donde xa quedan precisamente as alegacións que si as tratamos en conjunto, señor Lucha, en donde as admitimes, en donde no primeiro punto da proposta que teremos este pleno é admitilas todas elas a trámite, o segundo punto é rechazalas por os motivos que estuvemos expondo e que ahora mismo acabo de concretar, e o terceiro punto sería admitir e aprobar tamén esta enmenda da modificación do anexo de subvencións nominativas, e polo tanto o punto cuarto e final sería aprobar definitivamente os orzamentos do 2021 deste concello para deixar a cabo nestes tres meses que quedan, pois executálos no tempo e poder desarrollar as actividades sempre por e para os nosos veciños. Vamos a proceder polo tanto a votación de admitirlas a trámite, de rechazalas, admitir a enmenda de las subvencións nominativas e aprobar definitivamente os orzamentos de 2021. Votos a favor. Eu quería aclarar que vamos a admitirlas a trámite. Sí. Antes sabemos que varias delas non deberían de entrar no trámite. Simple y llanamente para que os intereses do Concello non se vexan perjudicados. Xa expliquei por que esas en concreto non son objeto deste pleno. Serían, en todo caso, debatir con os tribunales. Non nos aquí convertímonos non vou a repetir o que dixen, non contamos para aplicar. Por lo tanto, nos vamos a votar a favor da admisión, pero entendido que é o contrario que acabo de argumentar. Si se fixera por separado, faríamos esa salvedade. Se fai por consulto, votamos a favor da admisión, porque é por consulto. Votamos, pero vamos a votar todo xunto. Sí, sí. Todo en bloque. Admisión, rechazalas, cambio de nominativa e máis aprobación definitiva de pleno. Moitas gracias. Vale, o sea, os cuatro puntos vanse a votar en conjunto. Vale. Que pase que creo que se sepa que se está votando todos os sí, puntos. Por eso teña que aclarar o sentido perfecto. Do vale. Entonces, eu quero claro que aquí non se vai separar e non se van a votar catro puntos. Vale. Vais a votar unha sola vez en donde se incluyen os catro objetos. E, sobre todo, o objeto final. Unha excepción de Costa Barra, se me permiten claro, o tema. Na Asociación de Costarrales, efectivamente, se lle dou unha subvención nominativa. Cuidado, chicas, perdón. Si se lle dou unha subvención nominativa de 6.000 euros, porque presentaron un proxecto de o que agora xa non é proxecto, sino que agora xa é unha realidade. Que alguna xente dice que se fixo sin colaboración do Concello, pero eu, de miña modesta opinión, de recomendar xente que é un pouco de lectura que non mata nada. Porque na primeira parte, xa dice que está publicado en sujeto cos fondos do Concello. E na contraportada pon o anagrama do Concello. Pero, bueno, hai xente que quere descubrir o Mediterráneo. Este traballo é fruto da iniciativa particular e privada que se presentou aquí ao Concello como un proxecto e, en base a iso que se presentou, se lle dou unha subvención nominativa. Agora presenta novamente, non coñezo, pero supoño que presentarían a agrandar esa iniciativa ou facer novos e mellores estudios e reintervantar unha nova subvención. Ese é o que eu entendo, que por iso ven iso agora aos orzamentos. Pero tamén diría unha cousa. Tanto a usted, señor Tornes, como ao señor Barreira, que sepan que o que me parece indecente é que pidan justificación para esta asociación cando as outras presupuestos, as outras subvencións nominativas foron dadas sin ningún tipo de justificación. Que presentou o balonmano neste caso?
presentou alguna justificación. Non se pediron justificacións, fixeronse subvencións nominativas, e o que sucede, que se chama dereito, é que houve unha pretelición, un olvido de alguna asociación, que ocorre, claro, non se trata de unha injusticia con respecto ás demás, porque, basicamente, se fixo unha traslación do que se había feito os anos anteriores porque non había tempo material. Usted iba a deixar con a absoluta indigencia porque non iba a aprobar o orzamento. Pero que agora veñan con estas exquisiteces me parece fora de punto. Nada máis. Moitas gracias. Vamos, polo tanto, a aprobar, vamos a votar os 4 puntos en donde se incluye definitivamente a aprobación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Segundo punto do orden do día, a modificación da composición das comisións informativas permanentes. Sí, dado que deste asunto pois non se celebrou todavía a comisión informativa correspondiente e carecemos de ditamen, vamos a aprobar a inclusión desta moción, deste punto neste día, sobre todo un pouco motivando a urgencia de ter a constituída para os próximos plenos ter xa unha definición do que era a composición das comisións informativas. Vamos, por tanto, a proceder á votación de incluir a modificación das composicións este punto do día, esta resolución de modificación da composición das comisións informativas permanentes na orden do día deste pleno extraordinario de hoxe. Votos a favor de incluídas. Estamos votando a inclusión da xera. A inclusión na orden do día deste punto. Tras a toma de posesión, tras a realización do pleno de posesión da moción de censura polo pleno realizado 17 de julio deste ano, aprobouse a creación da composición das seguintes comisións informativas: Comisión Informativa Especial de Contas e Facer, Comisión Informativa de Obras e Servicios, Comisión Informativa de Asuntos Sociales, Comisión Informativa de Cultura, Comisión Informativa de Deportes e Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Dada a composición naquel momento en donde formábamos parte do Goberno, 5 concelleiros concelleiros do Partido Popular, 6 concelleiros do Partido Socialista e un do Grupo Mixto, e a composición en aquel momento era de 2 membros por parte do Partido Popular, 2 membros por parte do Partido Socialista e un membro do Grupo Mixto. Tras a presentación do decreto o día 29 de setembro deste ano de José Antonio Ucha Velo, no que solicita abandonar o Grupo Socialista e pasar a ostentar a condición de consellero non escrito, e asimismo darás o escrito do mismo día da concelleira Cristina Fajín Barreiro co mismo objeto, que é abandonar o Grupo Socialista e integrarse no Grupo de Non Escritos. Por lo tanto, dado que hai unha variación na composición da Corporación Municipal, presentamos unha nova redistribución das composición dos representantes nas correspondientes composicións. Por lo tanto, o acordo que traemos é modificar a composición do número de membros que integran as comisións informativas aprobadas pola Corporación o 16 de julio, que quedará como sigue. O Grupo Político Municipal do Partido Popular terá 2 membros, o Grupo Partido Político Municipal do Partido Socialista terá 1 membro, o Grupo do Político Municipal do Grupo Mixto mantense o seu membro, e como membros non adscritos temos a José Antonio Ucha, que estará representado como tal membro nas comisións informativas, e o membro non adscrito de Cristina Fajín terá tamén a súa representación como non adscrito en todas as comisións informativas. O feito de reducir o número do grupo político e pasaron de ter unha representación de 6 conselleiros a 2, e por iso, perdón, a 4, perdendo 2, por iso perden unha representación, cando o Grupo Popular seguimos sendo os mesmos representantes no Goberno, os mesmos 6 conselleiros, a pesar de que estamos disculpando por enfermedade ao noso compañeiro, e seguimos mantendo pois, esas dúas representacións, esos 2 membros nas correspondientes comisións informativas.
Por lo tanto, traemos a resolución de la modificación de este número de composición de los números de miembros. Asimismo, el segundo punto que traemos es que a inscripción concreta a cada comisión los miembros de la corporación deben formar parte de la misma como representantes de cada grupo. Realizaráse, por lo tanto, un escrito do voceiro dirigido a la alcaldesa para que se dará luego en cuenta para ver la composición, como quedan definitivamente dentro de cada grupo político, los miembros que van a representar las distintas comisiones informativas. Entonces, vamos a dar voz al Grupo Socialista. Bueno, lógicamente no podemos estar de acuerdo con esta propuesta de aquel día, así debido a que presentamos una enmienda, que creo que tenéis todos por ahí en la mesa, porque entendemos que no es lógico y no perdemos a mitad de los concelleros, pero sí que perdemos a mitad de la representación de las comisiones informativas. También destacar que lo que valía antes vale ahora. Los que representamos a más gente deberíamos tener más representación con los que representan a sí mismos. Es lo que nos entendemos, entendíamos y entenderemos siempre. Básicamente eso, que a nuestra reducción pues, pasamos de 6 a 4, ¿no es verdad? Vos decís teniendo 6, vale, pero seguimos siendo 4. Entonces tenemos un 30% de representación no pleno, aquí dásenos un 7%. Entonces no vemos lógico este cambio, ¿no? Nada más que decir. Señor Barbeira, nada que comentar. Nada que comentar. Señor Ucha. Es un día triste para mí, porque después de 20 años de ejercicio en el Partido Socialista, o que sigo perteneciendo, los compañeros no se dirigieron a mí para preguntar qué opinaba de esto. Que un se estrene como portavoz con una iniciativa de esto, no es un tema de bueno. Porque a primera defensa, lo que está aquí es un interés común, no un interés particular de nadie. Estar pagando 120 euros arriba o abajo, eso me parece ridículo. Y al final estamos pagando una comisión de 120 euros. Pero no de 120 euros, sí, señora Parca. Sí, todos tenemos principios, pero unos más que otros. Yo renuncié a ser teniente alcalde y a un salario. Y ustedes no pueden renunciar a 120 euros en una comisión informativa. Mire usted. Para empezar, ahora en este mismo instante estamos representando 6 concelleros con esta distinción. El que usted propone significaría 8 concelleros. ¿Por qué no vamos todos? Alegría para todos, hombre, vamos todos y ya está. ¿Sí? Eso que propongo. Porque si a usted ya da uno más, perdiendo 2, el Partido Popular reclamará con justicia uno más teniendo 6. Y como nos tenemos que estar representados, resultaría que se aumenta en 2 más. Más el suyo, 3 más. Pasaríamos a 1. Va. Si o que hace. Sí, pero fíjese que fácil era. Solo, yo no sé quién fue que perpetró este atropello. Porque acaba con el que yo fiz. ¿Me entiendes? ¿Por qué yo digo eso? Es que al final hay soluciones inteligentes y no es que ustedes propusieron. Es verdad. No dan los números buenos. No dan con el rey. Y ustedes quedan con uno, pero en realidad el Partido Socialista queda con 3 representantes. Sobre representantes. Porque ya no sé, usted sabe que no estamos expulsados. ¿Sabe, no? Si usted lo sabe, en este momento el Partido Socialista, aunque no sea nominalmente sigo militando, tiene 3 concelleros y el Partido Popular está agraviado que tiene 2. ¿Vale? Si el tema no es cobrar 120 euros más, tener un representante más, pues tiene que hacer el propósito que se llama mantener proporcionalidad. Es decir, un solo hombre opta por su 30%. Y eso es razonable, propongo. Pero es que así no me interesaba porque no se defendían 120 euros más en una comisión. Pues eso sí sería una solución salomónica. Igual que en los consejos de administración, cada uno se presenta por su porcentaje de votos. No como persona eres uno, pero como vos representas el 30% y ya está, es un representante con 30%. Eso es lo que tenía que reclamar si no fuera porque en el fondo era que un alcalde por 120 euros más. Efectivamente, y me parece bien que usted lo diga,
Porque eu non me desligo do que dixen aquel día. Que dixen aquel día? Non aprendeches estar pouco nada. E creo que vos sentades aquí comigo. Non aprendeches nada. Dixen aquel día que nós non estuéramos infrarrepresentados e dixen, e non dixen, uno máis para nosotros. Dixen eu, aquel día. Estábamos igual de subrepresentados naquele día que estamos agora. Igual ou máis. Dixen que non era susto que se sentase esa persona que non constituía el grupo e que tuviera representación en todas as comisiones, que sí, con representación, pero que non as podía cobrar. Eso que eu dixen, non reclamei máis para nós. Non metí máis cargas ao concepto. Dicen que había que facer un estudio e que cando tuveran ese estudio que eu sabía o que opinaba sobre ese tema. Sí? E dicen que eso non estaba en efecto naquele día. E a partir de que isto iba a pasar, cando houvese non escritos. Porque non poden deixar de representar non escritos. Non podemos tener os delitos cos demás. Es máis, os delitos que teño eu xa son maiores que os que teñen, por exemplo, outros que non estaban nas comisións, porque os estaban nas comisións. E o feito de que eu me vaya de partido ou non me vaya, se as cousas son así e os dereitos son personales e non pertenecen aos partidos, tú te vas cos mesmos dereitos que tú. Se eras concejal, se estás concejal e se estabas nas comisións, sigues estando en todas as comisións nas que estás aquí e en todas as partes do mundo, con jurismo de derecho. E eso significaría que o partido perde as comisións nas que eu estaba representado, porque me pasa a representar a mí mismo. Es que non se pode invocar ningún tipo de agravio porque non o hai. E no fondo, que non se estrena para decir que quere 120 euros máis, pois, moitas gracias, ó. Moitas gracias, pero por lo menos consultadas. Porque xa sabes que vai ser a miña opinión. Señor Tornes, vamos a ver, dado que efectivamente ustedes presentaron unha moción para registro de entrada, que imagino que querrán presentar aquí no pleno igualmente, non? Sí. Entonces, agradecería de que a LERA se presentaron como tal para saber, para que conozca todo o mundo, porque nos, sí, presentou unha para registro de entrada, pero bueno, hai que presentar aquí o pleno e, sobre todo, para que conozca a xente que está escuitando en diferido logo o pleno este. En primeiro lugar, unha aclaración pequeniña, o señor Lucho. Fastidia-me bastante que me chama pesetero por 120. Sí, sí. Fastidia-me bastante. Non hai moito máis que dicir. Eu demostrei a xente que me conoce que sabe como son, que posso ser qualquer cousa para pesetero non son. A menos me gusta que me chame no público, a menos unha persona que eu tiña o respeto que eu tiña a vostede. Non me merece máis comentario que ese. Non, deixo. Xa. Sí. Que lean a emenda calquera de vos, tamén igual. Vale, non te adies. Pero, logo. Para ver que así deu. Don Carlos Torno Romero, representación do Grupo Municipal Socialista PSDG Pessoa de Santa Comba, expoño que con data do 5/10/2021 se comunica aos integrantes do Grupo Municipal Socialista a modificación da comisión das comisións informativas da composición das comisións informativas aprobadas no pleno do 16/07/2021. Nesta nova composición, o Grupo Municipal Socialista PSDG-PSOE pasa de ter 2 membros a 1 membro, tras o pase ao grupo de nomes escritos de 2 compañeros. Terceiro, que dada esta situación, entendendo que a reducción do grupo de concelleiros do PSDG-PSOE non foi un 50%, tampouco é comprensible a reducción do 50% da representación nas comisións informativas de 2 membros a 1 membro. Por tanto, solicito a emenda a proposta da alcaldesa de composición das comisións informativas otorgando a PSDG-PSOE 2 membros para aproximarse a proporción do número de concelleiros do pleno. Moi ben. Non sei se quería dicir usted algo, señora Rozo. Te quería comentar algo, sí. Simplemente que o señor Ucha está moi equivocado con nós. Por unha razón, porque sabe que traballamos como burros para él. Sabendo que íbamos ás comisións, sí,
Por 120 euros, ainda non, polo que che desconta a Hacienda. Cando usted cobraba 30.000, e a súa compañera 14. Parece mentira, eh? Parece mentira que usted nos diga eso. E sabe que somos dos traballadores. Eh? Eso sí que non nos esperaba de usted, eh? E non nos chamamos 120 euros. E usted sabe que nos ayudou os 14.000 euros a señora Fajín, que agora pasouse a cobrar 22.000. Usted amañou a vida para ela nas súas negociacións, sabe o ben, sin contar con nós, que está gobernando con ela, sabe todo o mundo, non teño que dicilo eu, entende? Doime moito que usted sea así, que traballamos como burros, e vemos o todo feito. E mire, calamos todo o tempo, non fomos á radio, non fomos á prensa, pero non somos tontos, eh? E temos que aguantar aquí 2 anos do que queda, vale? Perdona que yo dije, ¿eh? Pero eso no esperaba de usted. Eso es gente rastrera, buitre. Señor Ucha. Sí, mire, yo no puedo usar esos calificativos con usted porque no los merece. No califícase por su comportamiento. Yo no he dicho ese termo a ninguno. No. Pero usted sí que faría eso propio. Usted sabe como a mí que el sueldo que me puse yo y se fijó públicamente, como ustedes salí, para el señor Papel. E eu dixe que en ningún caso eu quería acuerdo, que o único que valía para mí, valía para o señor Barrio. Si quer decir a verdade, diga iso. Si non quer decir a verdade, que xa tiene que estar. Sabe, vale, mire, como xa vai decir o que te dá a gana, que xa está dicindo o corazón. Eu non teño nada a reprochar. Por que? Cada un xa se califica por os seus propios comportamentos. Vale. Eu o único que lles estou dicindo, é que quen ten menos non pode ter máis. E non é, eu recibo que a primeira iniciativa que pagan ustedes, a primeira, que vai a rondar no interés de todo este pueblo, sea eso. Porque primeiramente, usted e eu e todos estamos a servir ao pueblo. E cando traemos os asuntos, casi, que son personales como este, hai que argumentarse moi ben. E moi ben. E que ustedes me digan que perdendo os concejales que eran un grado de representación non é dos. Porque entonces ellos tienen que tener un más desarrollo de explicar. Y al final estamos todos representados. Y segundo, porque era una cosa de lealtad. Él no lo ve falado conmigo, no pertenece al mismo partido que ustedes. Sea o no sea portavoz. Igual que él, cuando tomé la decisión de marcharme, como no ha escrito, no tiene nada que decirles a ustedes. Desde luego que no. Porque es una decisión personal, personalísima. Pero sin embargo, es difícil. Ustedes no tienen ni la mínima diferencia. Porque non estou sometido á disciplina do Partido Socialista desde o momento que estou nunha situación de suspensión cautelar. Cando sea definitiva, os meus brazos operarse definitivamente con o Partido Socialista. Pero o meu compromiso que asente sigue sendo un. E ustedes estaban partícipes de todas as decisións e sabían todo o que se soltou desde o principio porque é público e notorio que tínhamos un acordo de gobierno e que non cumprimos. Si ten que votar a culpa, aí o ten. E se non ustedes, que a súa conciencia, lhes dicen que iba a dar libertad de voto, non lhes dicen que lhes iba a dar libertad de voto. E o mesmo que piden respecto para que temos as opinións ou un suficiente coraje para hacer respetar o que se acordou. Porque hai un principio básico, o que se acuerda, se respeta. E iso era un acuerdo que tiña que ir a misa. Se unha persona non ten palabra, ese homem sin palabra, non é cumplido. E ustedes tiñan o coraje suficiente de decir que o que estaba equivocado era eu. Levantaron aquel día a mal con ele. E dixeron, pois está equivocando. E eu estou de acuerdo e levanta mal en contra da moción de censura. Pero nin eso tuve un coraje de facer. Nin eso tuve un coraje de facer. Tuvieron coraje de posicionarse en una situación o nunca. No ganen con recriminación. Se os ha tenido pasada esa paz, no ustedes pueden hacer lo que quieran. Lo único que me doy personalmente es esta situación. Que o partido por lo que tanto trabajé, la primera iniciativa que sea, es 120 euros para coger un representante más. Trouxeron a decencia, dixeron a mí, que che parece? E eu dixenlle, pidan ustedes su porción de representación. Non pidan cartas, pidan a porción de representación del 30%. Quero que mi representante represente el 30% e lo ampara a lei. E lo ampara a lado, dice. E non esta basura que traen outros. Que quere que vai a pensar a calle de noso? Que nos matamos por 120 euros.
É iso que querían para o partido. O querían que vos ver aquí sentado e dera por respeito, porque ustedes eran mis seis compañeros, todo o que viñeron a traer aquí. Cargando mis principios, 6% un teos, porque lhe tenho un afecto a vos. Ustedes non demostraron que ningún tipo de afecto por mí. E que dice, lo suscribo totalmente. Es decir, lo siento mucho, señora... lo siento mucho. Si ese é o que opina, se tiene que ter dimitido a mí, por ejemplo. Agora fago que entenda, xa lle digo, non teño ningún problema, nin vou a recriminar nada, pero que o meu voto vai ser libre, como foi hasta agora, por iso lle estou dicindo, o meu voto vai ser libre, non pense que teño ningún tipo de problemas en votar. Vale, moitas gracias. Vamos a ver. Exposta esta moción, esta alegación, a verdade é que aquí falase de un cálculo matemático. Se se trata dunha proporción matemática, ustedes dicen que non teñen un 50%, a verdade, non reduciron un 50%, porque reducir o 50% superir, sería pasar de 6 a 3. Se o problema é un problema matemático, é moi fácil de solucionar, porque se o problema era de 6 a 3, un 50%, pero como ustedes foron de 6 a 4, ten razón. Reducimos só un 34%, pero mire que, por tanto, se reducimos un 34% dos concelleiros, tocaré yo un 34 concelleiros. Por lo lógico, o normal é que se queden con dos, porque están máis cerca dun que do dos. Sí, porque realmente a moción parece que ten un trato, a alegación que ten un trato matemático. Entón, xa lle digo que esta moción non ten lugar, cando realmente dá a sensación que si o problema é un problema matemático, é fácil de resolver. Porque se reduciron non un 50%, ten usted razón, non reduciron un 50%, pero ten un 34%. Resulta que reducir un 34% supón que en vez de dous non pasarían un, pasarían un 34 representantes. Como comprenderemos que os seres humanos somos íntegros, non lle queda máis que quedar con un. Se é un problema matemático, esta alegación non ten lugar. E despois, un pouco que sigue dicindo o señor Lucha, en donde tanto o señor Lucha como a señora Fajín deixaron moi claro que sí, que nos iban a apoyar, que se facían a moción, facías unha moción porque o señor Baveira non había cumplido co dictaminado, e que, polo ben de Santa Comba, dado a bancarrota que tiñamos destes dos anos, iban a apoyar o Partido Popular para que entráramos no goberno para facer dicha moción, pero sempre respetando a súa ideología. Tanto o señor Lucha como a señora Fajín nunca avisaron que iban a deixar de ser socialistas nin que se iban a unir ao PP. Eso queda bien claro. Entón, dado que esta alegación a nivel matemático non ten justificación, e dado que realmente o sentido das comisións realmente aí está sobrevalorado o Grupo Socialista, vamos a facer o primeiro que, por lógica, queremos que facer é se admitimos esta alegación a trámite ou non, en donde é unha enmenda, en donde vamos a votar se se admite esta enmenda ou non presentada polo Partido Socialista respecto ao punto este do orden do día 12, que é a modificación da composición das comisións informativas permanentes. Vamos, polo tanto, a votar. Votos a favor para admitir esta enmenda. Votos a favor para admitir a enmenda. Admitir a inclusión. Non, para admitir a enmenda. A enmenda xa está presentada, non se pode... Ah, vale, perdón. Vamos a ver, vamos a quedar o voto. Vamos a ver, isto non é unha moción. Nos plenos extraordinarios non dá lugar a mocións. As emendas presentanse, admítense porque é unha emenda, non é unha moción que se presenta a parte do punto. Non, ten que transaccionarse as emendas e admitirse a inclusión. Iso é así. Se se votou xa antes a inclusión non ten un lugar, pero senón teria que votarse a inclusión. Sí. Vamos a admitir... Si se vota a inclusión, por eso lle digo, si se vota sobre o fondo da enmenda... Vamos a admitir esa inclusión do fondo da enmenda. Vale, aclarado o voto, vamos a... Volva a pedir o voto. Vale, aclarado o voto, entón, realmente, igual que antes fixo en un inciso, no punto anterior, donde realmente vamos a votar os 4, quero que quede ben claro que o que se vai a votar é, dado que se expresou o seu punto, ustedes expresaron a presentación da enmenda, nosotros ahora vamos a votar si se admiten a enmenda nos propósitos que ustedes plantean. Entonces, dado que a enmenda que presenta realmente é un cambio da proposta que traía eu como alcaldesa a este pleno, en donde era de quedar
dos por parte do Partido Popular, un por parte do Partido Socialista, con seus correspondientes representantes, tanto no Grupo Mixto como cada un dos non escritos, a enmenda fai referencia en donde se menguan 30, que non se menguan 50% e que non hai que baixar de 2, cando matemáticamente sabemos que hai que baixar de 2. Entón, o que vamos a votar agora mismo é aceptar esta enmienda para que realmente o Grupo Socialista teña 2 membros nesas comisións informativas. Entón, vamos a votar agora mismo votos a favor de admitir esta enmienda. Votos en contra de admitir esta enmienda. Un pouco xa estuvo explicado o sentido do voto de admitir ou non enmenda, onde consideramos se realmente isto é unha enmenda matemática non dá lugar, sempre cando se un sentido do voto do sentido político está ben claro que tanto o señor Lucha como o señor, señora Fajín non están representando o Partido Popular, que sería o partido realmente que ten un sentido un pouco de conservador. Entonces, dito isto, vamos a votar definitivamente, entonces, sin admitir a enmenda dos socialistas, a modificación da composición das comisións informativas, en donde quedarían definitivamente, por lo tanto, constituídas por 2 membros do Partido Popular, 1 membro do Partido Socialista, 1 membro do Grupo Mixto, 1 membro do non escrito representado por José Antonio Ucha e outro membro non escrito representado por Cristina Fajín, en donde, a posteriori, ademais, o acordo é que cada un dos grupos presentará a súa representación nas comisións informativas, en donde realmente quen ten que facer a variación é o Grupo Socialista, o Grupo Popular tamén lle tocará, pero cada un dos nosos grupos tenemos que presentar a composición dos nosos membros nas ditas comisións informativas. Vamos a votar, entón, esta modificación onde quedamos 2, 1, 1, 1 e 1. Votos a favor. Votos en contra. Non dá lugar a abstencións. Vale, concedido un turno de palabra e já rematamos o pleno cando se termine. Quería responderle a miña compañera Blanca decir que eses 22.000 euros non son diferentes aos 22.000 euros de ningún dos compañeros que teñen unha dedicación, vale, con lo cual non foi unha negociación expresa para dar unha alcaldía. Estou, de momento non estou cobrando, pero chega a estar cobrando, vou cobrar o mesmo que están cobrando calquera dos compañeros que están aí, vale, con lo cual hai que recriminar os 22.000 euros, creo que nos toca recriminar nos a todos, non por unha negociación. O seu sueldo da loja. Pero os meus compañeros tamén me o pleno. E recordo que houve unha abstención, con lo cual debía dar igual que cobro como que non. No meu caso, houve abstención. Moitísimas gracias. Aclarado a intervención da señora Fajín. Damos por terminado e levantamos a sesión de 10 horas. Moitísimas gracias a vos, moitos a todos.